Na ría de Muros Noia ás veces o mar non ten consideración, e isto sucedeu co novo Estela. Unha onda rincoulle a ponte, pero os mariñeiros puideron ser rescatados con vida polo barco Gaivota. Náufragos. Justo vexo un barco que se está acercando a min cun home na proa señalándome hacia min. Entonces nese momento, vamos, aí cambióseme as sensacións, emocións, hai un compendio aí de mecanismos mentales que parece que algo pasa aí. Así como chegamos, el xa mirou para min e puxos a chorar: mamá, perdín o barco. Tranquilo, non pasa nada. Así como ganamos para ese barco, habemos de ganar para outro. Foinos ben. Unha que tiñanos os berberechiños que se ganaban moi ben de cartos, e outra que era converteuse nun gran mariñeiro. E hai que axudar ao máximo, o que se pode, porque non se pode deixar a unha persona ver un morrer. Eso, polo menos na miña cabeza, non cabe eso. Levou uno fatal, fatal. Ahora recuperou moito, ainda anda en ese aspecto psicológico, ainda coxea, ainda ten o home aí aquelas inquedancias, aqueles medos. Na familia de Manel Méndez todo se establece segundo o movimento das ondas e das mareas. O seu pai e a súa nai foron mariñeiros e seguen entendendo a vida dende a linguaxe mariña, e Manel non concibe outro lugar para a súa vida que o mar. E pode que por isto a traxedia do seu barco derrotounos, pero son xentes de mar e souberon xurdir de novo, e coa experiencia o seu sentir mariñeiro medrou. Entre a Punta dos Castros en Porto do Son e o Monte Louro en Muros atópanse os Baixos da Baia. O 20 de maio do 2002 traballaban nestes baixos os homes do novo Estela, o patrón Manel Méndez e os mariñeiros Agustín Pereira e Santiago Lires. Un golpe de mar arrincoulles a ponte, tiveron que abandonar o barco cos aros salvavidas. Por sorte, preto faenaba o Gaivota, que foi o seu rescate salvándolles a vida. Cando xa me daba por vencido casi, porque claro, o que nos daba moito ánimo era que estábamos na agua, cos aros salvavidas, que foi realmente o que nos salvou en primeiro momento, que víamos barcos cerca, pero claro, eles non se daban de conta do que había pasado, porque tampouco había mala mar, había mala visibilidade, e tiñamos a esperanza de que alguén nos iba a coller, pero non nos vían, e cada vez alonxábanse máis. Entonces, cando xa me daba casi por vencido, porque, bueno, pues a ver se chego a non sei a donde, para ver se alguén me colle. Pues sentí un ruido pola miña espalda, un ruido así ao lonxe, era un barco que viña cara a min. E ese era o barco de José, o Gaivota. E xusto vexo un barco que se está acercando a min cun home na proa señalándome hacia min. Entonces nese momento, vamos, aí cambióseme as sensacións, emocións. Hai un compendio aí de mecanismos mentales que parece que algo pasa aí. Tanto no físico, no mental, no espiritual. Eu creo que en todos os sentidos. Sobre todo máis no espiritual. Porque cando te sucede unha cousa así, como foi o meu caso, é algo que non te esperas que che vai a ocurrir nunca, entendes? E no momento en que che ocurre pasan tantas cousas pola mente. Unha delas é casi non dar crédito ao que che está sucedendo. Comesma, empezas a ver o problema que tes en riba túa, tratas de alguma maneira, pois, salir de aí, cousa que é moi complicada. E entonces, por todos os medios, tratas de sobrevivir. O tratar de sobrevivir esforzaste en todo. Os compañeros que están contigo, pola túa propia vida, porque xa os bens materiales vese que xa se van. Eu daquela tiña unha fuerte depresión e viña do psicólogo. Era un lunes, que os lunes a miña filla traballaba no supermercado e os lunes non traballaba.
Estaba na casa. Vin do psicólogo, ainda non cheguei, timbrou o teléfono. Collino eu e díxeme, aí a casa de José Manuel Méndez? Sí, señor. Mire, son o patrón maior do Osón. O seu fillo tuvo un accidente, sabe? O barquiño xo lle foi ao fondo, pero eles salváronse. Están no... leváronse ao hospital de Barbanza. E dixolle, usted non sabe o que di, non? Como que non sei o que di, señora, tranquilízate. Xa estou ben tranquila, pero estás me poñendo mal. Mire, veño do psicólogo, non me lle para tonterías. Como o meu fillo, que acaba de salir, como era? Mas era un día de sol inmenso, un día que non se movía unha palla. Eu como o meu fillo, Manel, iba a ir ao barco ao fondo. Usted non sabe o que di. Eu non lle veño para tonterías. E como estaba a miña filla, dixo, que pasa, mamá? Eu aquí un loco do Tapal. Eu non sei que me está dicindo, diz que é o patrón maior do Son. Eu non creo que Manel, deixa que falo. E falou ela. E diz que está no hospital. Bueno, vamos a la casa e fomos. Así como chegamos, el xa mirou para min e puxos a chorar, mamá, perdín o barco. Tranquilo, non pasa nada. Así como ganamos para ese barco, habemos de ganar para outro, vale? E dixo, sí, pero... E nos estábamos bajando. Sí, pero quedamos... Sí, non te preocupes. Sí, cúrate. E ponte ben, que si temos salud todos, sabemos de conseguir outro. Matrimonio mariñeiro de Noia, Mari Carmen e José Manuel. Os dous andaron xuntos ao mar, e o mar con eles portouse ben, ata o día en que o seu fillo Manel tivo o naufraxio e o barco da casa, o novo Estela, perdeuse devorado polas ondas mariñas. Pero claro que son mariñeiros e non ían renunciar ao mar de ningunha maneira. Foi difícil repoñerse da traxedia, pero lográrono. O mar é, a pesar de todo, o seu aliado. Eu estaba nunha zona da Cheinsa, que temos ali unha casa como almacén. Estaba facendo uns tramallos, porque andaba o meu fillo a tramallos e vetas. Eu se quedaba en terra porque non sei se estaba jubilado, se xa quedaba en terra. E así chamaronme da cofradía de pescadores de Porto do Son. Temoslle que dar unha noticia. Non se poña nervioso, non se poña nervioso, os homes colleunos outro barco. Un barco, que barco? O Jaibota. Iban no mar, están no hospital do Barbanza. Se pudera traerlle unha pouca roupa seca e limpia que teña por aí dele, nada, ben, collín xa autocontinuo, anduven recollendo a roupa nesa habitación que ele dormía aí, e alá fomos. Pasei pola cofradía do Son, están alá, ben, home, non se pasa nada, vai tranquilo. E fomos ao hospital. O golpe de mar entroulle pola proa e arrancoulle o puente. E levouno para atrás. E torceu un pé, e sei que ten un pé bastante fastidiado, que rompeu o cruzado, como lle chama, o ligamento do aí. Alá falou el con súa nai, mamá, perdín o barco, e vai ser que min agora a chorar. Nada, non te preocupes, que do que hai, habémonos de arreglar. Recuperáronse os cachos, saliron á playa, e o motor e os calzos quedaron ali. Despois, entre uns e outros, fomos buscar os cachos e trouxémolos de remolque para o Son, para o Freixo. Para o Freixo, e ali varámonos na Rambla, e ali se lle quitaron o motor, quitaronlle o que había que quitarlle. O apoio total de meus pais. Está claro que para uns pais é un mazazo enorme, non? Pero eu, por exemplo, como fillo, eu o que trataba, creo que como calquera, cando toma a iniciativa de que ir un barquiño, de ver porque eu empecé sendo moi novo ao mar, con 14 anos, ainda non os tiña cumplidos. Cando eu fixen este barco, xa tiña uns certos conocimentos,
xa tiña experiencia de traballar con meu pai, tiña a ilusión de bueno, pues facerme aquí ao mar, porque uns anos antes estuvera navegando fora, vin que aquilo non era para min. Entonces, pues, decidime quedar aquí, e facer o barco e salir adiante. Ir a mellor a sitios de que meu pai, pues, a mellor non era capaz de ir ou iba moi rara vez, pues, eu decidíame a ir, a explotar o recurso, vamos, tiñamos máis medios tecnolóxicos, había sondas en color, plotter, GPS, radar, piloto automático, vamos, de todo. Entonces, con eses medios que eu sabía, pues, pescabas, sacarías adiante. Entonces, digamos que enorgulleceste un pouco e creceste, arriesgas ao mellor a veces máis da conta. Falta tamén de experiencia en ese campo. Non sei cantas voltas se poden dar, pero dinlle moitas voltas a miña cabeza o que fixen ben, o que non fixen ben, o que fixen mal, ou... cheguei á conclusión de que eso me sucede pois porque era un luchador. A todos os que luchamos e nos arriesgamos, pois en algunhas veces non fracasas, senón que perdes unha batalla, pero continúas estando aí na guerra, na brecha aí, porque para chegar ao éxito hai que pasar por moitas batallas, moitas derrotas. En un principio, vime un pelín abaixo, así durante as primeiras semanas me abaixo, pero despois non sei como, por qué. Eso debe ser que cando o corpo se recupera, a mí empezou a entrar unha fe, como unha forza interior de tratar de luchar e superarme a toda costa como sea. E así foi, así empezamos. A vila de Noia garda na súa alma pétrea un fondo sentimento mariñeiro que hai que reivindicar e poñer en valor. Mariñeiros de Noia, de coraxe vital, son Mari Carmen e José Manuel, e transmitíronlle esta coraxe ao seu fillo Manel. O naufraxio do lobo Estela púxos nunha situación moi difícil e tiveron que sacar esa coraxe mariña para vencer a escuridade e facer a luz, a que o sol trae pola liña do horizonte xurdindo do mar. Eu, cando volvo a repetirme, dixo así o patrón maior, tamén non máis ben, este home non sabe o que di, este home confundeuse, como vai ser o meu Manel. Pensei que era o fillo viciño, que non era o meu. Se xa cando hai unha desgracia así, solamente pensas que a ti non che vai a tocar, hasta que che toca. E sabes que o día de mañán pode che tocar. Porque eu fui a mar con meu marido e pude me tocar, non me tocou. Nin o meu marido. Pero ele tocoulle. E despois que eu miraba para fora, que non estaba só, non se movía unha palla. Pero o mar non é estar aquí. Pero é que en ese momento veume todo eso á mente. Xeron os médicos que había que operarlo. Pero que iba a quedar nunha silla de rodas. O meu fillo deixa unha cousa desas e jetía polas paredes. Collera unha depresión, tiña os nervios un pouco desfeitos, estuvo a tratamento, e sigue con el, pero normal. Nos axudámoslo en todo o que podemos. E os outros fillos axudeino en todo o que podemos, porque agora é cando estés que axudar. Non esperar a que eu teña 90 anos e o pouco que teña, pois se me coidas, doucho ti, non. Eu teño 3. E os 3, ti isto, ti este outro e ti este outro. E síguese traballando. Porque temos ese barco, pero ainda se está tirando dele, pouquinho a pouco. Pasou todo e que non volva a pasar ya nada, porque solamente o sabe a persona que te pasa. Porque mentras non che pasa, pensas que ti non che vai a pasar. E si vai che pasar. Non estaba bo, era un día así medio... Había algo de mar e tal, e onde estábamos era un sitio bastante peligroso. E nós estábamos, xa metéramos todos os aparellos a bordo, e estábamos esperando a ver, a escoitalo parte de aquí da Enxa. E entonces o meu fillo dixe, mira, aí vai un home, hai un home no mar. E un home no mar, como un home no mar? Se sería algún buceador. Entonces, claro, cando viña a aula, vía, e entonces vin
que estaba así a esbarasear. Digo, coño, collín deña avanta toda a marcha ao barco e estaría cerca de 200 metros ou así. El veunos, sinteunos o ruído e entonces fixonos así. Entonces dixámoslle, tranquilo, tranquilo, que xa che collemos. Chegamos ali, pouquinho a pouco, paramos, collémolo e metémolo a bordo. Entón dixemos, cuidadiño que me doi moito unha rodilla. Teño unha rodilla moi mala e tal. Metémolo a bordo e di aos outros. E digo, logo hai máis. Si, hai. Vamos a mirar a ver se collemos aos outros. E de ali ao pouco demos unhas botas que estaba e algo de niebla tamén. E collemos outros. Estaba nun aro salvavidas e o outro estaba moi nervioso. E despois o outro barco, que era Pirillán, colleu o outro. E entonces Pirillán, por non vir a terra, botou-nos a nós o outro a bordo, a pique de facer unha carallada. Así como pudo o outro home, saltou e trouxemos aos tres para aquí. E que non facería eso? Encontrándose uno na situación, porque así como estaba ele tamén podía estar eu. Entón, claro, hai que axudar ao máximo, o que se poda, porque non se pode deixar a unha persona ver un morrer. Eso, polo menos na miña cabeza non cabe eso. Hai que botarlle a man hasta donde sea. O novo Estela perdeuse no fondo mariño. Con el perdeuse algo da alma de Manel Méndez, pero a alma reconstrúese. Houbo que traballar con forza e esperanza para reconstruir a alma e ter un novo barco. O novo chámase Bismarck II. Manel sacou ensinanzas do naufraxio que hoxe o fan mariñeiro máis sabio e tamén o naufraxio fixo o máis amigo do mar. Aquela onda deixou no lugar da ponte do novo Estela experiencia mariñeira. Estaba sin barco, tiña unha deuda, habíamos empezado a traballar e se había fastidiado todo por causa do Prestige. O sea que tiña todo absolutamente en contra, mas en contra non podía estar. Que pasou? Pois cando veo o tema do Prestige, todo o mundo empezou a formalizar aquela historia para cobrar, claro. De alguna forma encontramos un barco. Un barco dun señor que nos vendeu os papeles, a documentación, porque o barco xa non existía, e tuvemos que buscar un barquiño por aí. Por aquel barco pequeniño, cobramos como mariñeiros durante, creo que 2 meses, eu máis meu pai. Creo que depois aquí nas zonas máis interiores das rías permitiron faenar. Non tiñamos permiso de explotación para esa zona, pero vamos, a necesidade apremia en ese momento. E falamos cos inspectores da Xunta, que a xente que se dedicaba a eso, e da cobre, mira, nos temos un barco con tal permiso de explotación, pero nós non nos vamos a afogar, non temos de onde sacar recursos, vamos ir a traballar, estamos dado de alto na social, embarcados, etcétera, etcétera, entonces de alguma maneira tendo que permitir. Ahora, tamén é certo que en medida do posible, cando poidamos, vámonos poñer inmediatamente, pois, ben. E así foi. Así foi, conocindo depois a un veciño que tamén era mariscador, que era tamén de Lousame. El tiña un barquiño que tiña os papeles con trasmallo. Entonces el deixou o seu barco e eu deixei o meu. El podía seguir a mariscar cando depois retomaron o terezo marisqueo e eu, pois, como meu pai, íbamos co trasmallo. Empezábamos aquí no interior da ría, por esa zona de Santa Catalina, da Creva, Esteiro, as Borneiras, Freixo. Son zonas moi tranquilas, zonas onde además é moi bonito faenar por esos sitios. Porque estás nun mar que podes gozar da tranquilidade que ten, o paisaxe, é a túa ría, é a túa vida, o olor que desprenden as nosas rías, haberá unha certa magia, un certo encanto que eu vivino desde pequeno e parece que levo incrustado aí, é algo difícil, é un arraigo. Leveino ben. Algunhas chamarlle a atención ao fillo e dicirlle, cando deixas que telo a rede en peligro, non che teña avisado, que non te metas a coller a rede. Si podes coller unha boia da rede esa, rastréalo para o aparello para fora, e o que ven, ven, e o que non ven, queda ali.
e non corres riesgo. Pero os rapaces ás veces non entenden. É que eso de ter que deixar o aparello moitas veces fastidia moitísimo, porque é o que ten, é o aparello que ten. Non é como outros que teñen unha economía moi bollante, que poden ter un aparello agora, poden ter... Pero nós ainda debíanos parte do barco. Eu tamén quero dicir que non houbo que nos axudar, E aquí todos os mundos, meus pobriños, agora, meu padre, pero nada. Pero nós tiñanos, eu tiña moi boa salud, moi boas ganas de traballar, e fomos indo. E ao pouco tempo, non sei, 2 anos. Aos 2 anos xa fixemos outro barco. O Bismarck I. E agora desguazamos para quitarlle os papeles. Tiña 10 anos, o barco. O Bismarck I desguazouse, pero foi-nos ben. Unha que tiña nos berberechiños que se ganaban moi ben de cartos. E outra que converteuse nun gran mariñeiro. Agora, antes costaballe traballo ter que ir ao mar, quería estar sempre aí a 1 ou 2 da tarde estar na casa, pero despois nas sentolas, onde abría a sentola, viñan cargados sentolas. A familia de Manel naceu para o mar. O seu tío paterno, Juan Carlos Méndez, tamén é un mariñeiro con moito salitre na alma. Hoxe mira o mar en calma, pero sabe dos temporais fortes que poden deixar de loito as familias do mar. Que oficio tan extraño é o do mariñeiro dialogando coa morte, pero case sempre gañándolle a partida. Ten este oficio ensinanzas que se poden aproveitar para a vida en xeral. Do mariñeiro temos moito que aprender. Andábanos ás vetas ese día que damos aquí por dentro da ría en Cabeiro, porque había un vendavaliño amoroso. E enterámonos, pois iría, agora concretamente non me recordo, pero contra a mediodía, 1 da tarde ou así, concho que están falando na radio que colleron a dous mariñeiros na agua e tal, non sei que, non sei canto, aí na baia e tal, espera que están collendo outro máis, espera, do que se escoitaba polo chivato, non? Chivato e tal, preguntas, concho, quen é os homes eses, de que onde son, non, home, tranquilo, vamos metendo as vetas que logo acabamos. Pero a ver, José, quenes foron, onde é o barco ese e tal? De momento non dixeron nada. Señal de que o home debía de intuir que eu era tío de Manel ou imaginarse, concho, se lle dixo calquera cousa, ao mellor o home ponse nervioso para que non aquele, pois voulle dando largas e tal, ou dicíndolle así cousas de disimulo. E cando chegamos ao Freixo, xa me dixeron, que tal teu sobrinho, que tal é o barco, que pena de teu chicoste, que pasou, elo? Concho, non te enteraste, elo, José non che dixo nada, dixeron que colleron aí 2 homes e mai aí no mar e tal, pero que non, pois foi teu sobrinho que foi meu sobrinho. E xa empeza daí, xa empeza todo aquel. Chegas á casa, miña nai a chorar, falas co meu irmán, José Manuel, que pasou aí e tal, barco recién feito, un barco prácticamente novo, que tería 2 anos ou 2 anos e medio, hasta que de verdad falas dali a 3 días co sobrinho, pero José Manuel, como pasou isto e tal? Nada, home, nada, que estábamos ali e levou uno fatal, fatal. Agora recuperou moito, ainda anda en ese aspecto psicológico, ainda coxea un pouquiño. Ainda ten o home aí aquelas inquedancias, aqueles medos, aqueles diose. Pero bueno, vai no levando ben, pero o primeiro levou uno fatal, aqueles 6-7 meses levou uno fatal. Cada vez que vía vir o mar levantándose o mar de fondo e vendo como a ola, as olas iban formando cresta para querer romper, generaba ansiedade, moita ansiedade. E de feito costoume un tempo durante bastante tempo. Dispós, cando xa tiña o outro barco que fixen despois,
cada vez que vía o mar facendo... causábame bastante... tuve moito respeto. Non quero dicir a palabra medo, porque non é bo, pero causábame bastante... De feito, creo que foi ao cabo dun ano de 3 a outro barco que fixen despois, aquí na zona de Queiruga, un día de alborada, largamos as vetas aí, pasamos cerca da Roncadora, así, que lle largamos a un salmonete, a un curubelán. E así como acabamos de largar, paramos o motor e fondeamos un momento, e xa era casi no verán. Non sei, escorreu un pouquiño a marea, ou viña a marea arriba, non sei, que o único que sei que así como fondeamos, ao cabo de máis fondeas e un silencio, e sintes o mar na playa. Sintes o mar na playa, como traballa, de repente xa sintes que o rugido da playa é moito máis forte. E que pasa aquí? E xa te empezas a dar de conta que o mar xa veñen os mares e o mar estáse picando. E así como metemos o risón a bordo, arrancamos o motor, metemos man a boia, empezou a levantar a casa e como me estaba xa acercando xa cerca da rompiente, tuve coller desamarrar aquel trozo e deixalo quedar ali. E que empecé a bloquear, o sea, sentín o típico bloqueo. Cando xa a ansiedade se supera, empeza a respiración a entrecortarse, empezas a sudar, xa non diriges moi ben a cousa, entón automáticamente foi como un... Vamos, é como un antídoto, unha vacuna. Automáticamente, a mínimo tal, desamarras, pois unha bolla, acabou o problema. Levoume o seu tempo, Levoume o seu tempo tratar de enfrentarme ao mar con forza. Ahora sí está superado. Pero non te fíes nunca nin de ti mismo nin do mar. Noia, de historia mariñeira e, por suposto, de presente, nunha ría onde se traballa o mar dende a prehistoria, tamén de navegantes que percorreron o mar nos vellos veleiros e foron largar os aparellos a mares afastados. Noia, que veu tamén os seus fillos mariños perderse no mar. Manel Méndez, herdeiro desta estirpe de valentes homes e mulleres de mar. El xurdiu do centro da traxedia e agora traballa o mar da dignidade.